A 17ª Feira de Cans de Caza do Mesón do Vento no Concello de Ordes xa ten datas de celebración. Serán os días 1 e 2 de agosto e para esta ocasión esperase incrementar nun 50% o número de exemplares participantes. Isto supón chegar aos 3.000 cans. O Concello de Ordes vai repartir nesta ocasión máis de 3.000 euros en metálico e outros 4.000 euros máis en sacos de pensos nas tres competicións existentes no que se refire aos premios do certame. O campeonato de rastro, de caza de perdiz con can e a exposicións de can de caza son as modalidades cas que poden participar todos os interesados durante esta edición. Esta 17ª Feira de Cans de Caza está organizada polo Concello de Ordes en colaboración coa Asociación Feira de Cans Amigos de Ardemil, Ferralla Lois, Reales Seguros e Moule Villaverde. Por outra banda, e cun ambiente máis festivo, o Festival Brincadeira celebrarase os próximos días 7 e 8 de agosto en Ordes. Novamente, haberá multitud de actividades e acampadas libres para todos os visitantes. O cartel do venres 7 de agosto está presente Dios que te criu, Oba Oba Spirit, Che Sudaca e Las Furias. Os grupos que subirán ao escenario o vindeiro día, sábado 8 de agosto, serán Bonnie M, Chico Trujillo, Virus, Los Reyes de Caos e Rambaratumba.